Desastre. Boa esa. Outro que sirve. Moi boa. Pois non está mal, non? Xa van 2 mortes. Vale, ali hai outro. Ui, non vai unha. Non se cogo nada de vida. Este está medio mortín. Vale. Vale. Outro menos. De acordo. Casi. Que pasou aí? No, que me mata. Boa, menos mal. É que fixeron fatal antes, na primeira. A primeira vez que me encontrei con él fixeron realmente mal. Onde que foi iso? Vou apañar. Ei, estaba en branco, eh. Como podo ter tanta sorte, amigos? De estar contra xente tan noob. Tan super noob. De acordo, xa van 5 entón. 5, primeira partida. E 5 mortos. De acordo. Ali yo. Eso voy a min. Veño. Eso no, eso sí que no. Isto sí que non era algo para min. Verdade que este xogador vou acabar odiando este xogador, eh. Boa, gracias. Obrigado, meu, por salvarme. Verdade que este tipo estaba sendo moi pesado. Entón creo que ten estes peixiños que vou apañar estes peixes. Ui. Vale, pescar. Está ben. A ver, entro. ¡Wow! Ven. De acordo. ¿Dónde están? Ahí.
Entón este foi por atrás. Xa. Ali está outro. Quantos ficamos? Quisi. Que está contra min? Entón que foi que me deu? Aquí isto está ben. Ok. Non está mal. De acordo, entón eu creo que tirar non vai ser moi complicada. Se está baixo xa. Morto. Casi. Está a punto de caramelo, Boa. Iso foi a clave. Morreu xa. Entón a ver. Non quero morrer. Vale. Aquí isto ainda non sei facer especialmente ben. Está baixo de todo, entón isto vai ser a mellor opción. Boa! Boísima. Que boa partida, nen. E así é como se gaña a primeira partida que streameas na tua vida.
Por incluso